Ola de novo, que tal? Seguimos analizando a actualidade de Compostela para agora xa en tempo de entrevista. Recibimos hoxe no Preguntoiro, voceiro municipal do Rubén Cela. Boa noite, benvido. Moi boa noite. Visítanos vostede nun día no que, obviamente, non se fala noutra cousa na cidade que non se xa pois, a morte desa rapazada de 12 anos que foi localizado cada ver no municipio de Teo. Supoño que vostede, como todos os compostelans, conmocionado non? por esta trágica noticia. Absolutamente, non? Eu habrá que agardar a que conclúan esas investigacións dos corpos de forzas de seguridade e investigación judicial pero pero desde logo total totalmente conmocionado como creo que está toda toda a cidade, non esta maña temos a oportunidade de participar nesa nesa uh -huh. concentración xuntos con compañeiros do Instituto Rosalía de Castro e eu creo que o sentimento é, é unánime, non? unha absoluta incomprensión de como Poden suceder cousas así e sobre todo pues, un un profundísimo pesar, ¿no? Bueno, supeño que tamén escoidábamos hoxe algún chamamento á calma, non? Porque, bueno, pues estas noticias sempre poden dar lugar a certo pánico entre os sí. os cidadáns, chamamento á calma neste sentido. Sin lugar a dúvidas, non? Eu creo que eh, a marxe dun acontecemento tan lamentable como como este tan preocupante, eu creo que, que Santiago Compostela afortunadamente siga a ser unha unha cidade segura, unha cidade onde o respeto entre os veciños é máximo e que, desde logo, creo que tampouco hai que infundar un alarmismo que non, que non este xustificado, a pesar de que, como digo, pois, evidentemente, pois, os acontecimentos vividos pois, son tremendamente graves e é normal que a calquer pai, calquer anai, se pois, preocupe, evidentemente, a seguridade dos seus fillos. Non? Pero, bueno, eu quero dicir que hai que deixar traballar eh, a xente que está ahora mismo pues, a facer a, a investigación e cando saibamos realmente o que aconteceu, era pues, o tempo de, de poder facer outro tipo de, de, de valoracións. ¿no? Bueno, pois pues, iso a verdad, que se esclarezan o, os feitos. Este asunto deixa nun segundo plano calquera outro Pero algúns dos que preferíamos estar a falar hoxe, non? Que, por exemplo, a polémica do do fórum gastronómico que foi o asunto do que máis se falou nos últimos días, sí. o fórum que se vai celebrar o ano que ven na Coruña e non en Santiago como lle tocaría, non? En, sí. en principio, o BNG xa expresou, pues, o seu malestar, non, por esta por este traslado. Si sí, eu creo que unha mala unha mala nova para Santiago, non, en calquera caso, alégrome de que o fórum gastronómico fique en Galiza, non? Porque uh -huh. é certo que xa hai os anos pois, pues, houvera rumores de que era posible de que o fórum se trasladara á cidade de Porto, en Portugal. Eu, como mal menor, desde logo, eu creo que é unha boa noticia que o fórum siga en Galiza, porque cumplía unha función importante de posta en valor dos nosos produtos, dos nosos profesionais e, en xeral, da nosa en o gastronomía Non? E, por tanto, eu creo que é bo que unha edición siga sendo en Girona, en Cataluña, e outra edición en Galiza. Ora, creo que é unha mala noticia para Santiago de Compostela, e, objetivamente, creo que cos datos en riba da mesa pois pues, ninguén se poda alegrar de que non se celebrou o fórum. Non? A concelleira eh, responsable desa de área, a señora Reyes pues, pois ten dito en varias ocasións que non tiña prácticamente retorno para a cidade. Non? Bueno, eu creo que un evento que o ano pasado, pois pues, en, na edición anterior, hai dous anos, en pleno contexto de recesión económica, mover a 15.000 participantes, máis de 200 empresas que participaron activamente no evento, mobilizar a diferentes tipos de actuacións complementarias na cidade, en coordinación, en colaboración, entre outros, co propio setor, que a Asociación de Exterioridade de Santiago e de demais, pois eu creo que non é non é precisamente un retorno menor e, sobre todo, se si temos en conta que é en temporada baixa, no mes, no, mes de, no mes de febreiro, e que, por tanto, a parte dos visitantes que poda atraer, pois situaba Santiago no mapa a nivel estatal e a nivel internacional eh, da enogastronomía. Non hai que pensar que o plan estratégico de turismo de Santiago se hai un aspecto onde fai moito fincapé en esto da gastronomía, non? por unha cuestión moi sinxela, moi fácil de entender. A primeira motivación pola que a xente ven a Santiago é valio pinta non? Hai xente que ven por motivos religiosos, hai xente que ven por motivos de lecer, hai xente que ven precisamente polo tempo que temos en Santiago e outra xente que ven polo patrimonio arquitectónico. Hai motivos uh -huh. diferentes, como o primeiro motivo, pero o segundo motivo é prácticamente en todo o mundo o mismo, que é a gastronomía, uh -huh. non? Por lo tanto, un pouco o Fórum Gastronómico era a punta de lanza dunha estrategia que iba moito máis alá de ese Fórum Gastronómico, pois, que se completaba con Santiago Tapas, con outro, con outro tipo de, de actividades, precisamente encaminhadas a desestacionalizar, a facer que nos meses de inverno na temporada baixa pois pues, puidera haber máis actividades desas e a colocar a Santiago como unha referencia a nivel internacional. Hai retornos que son difíciles de calcular. Eu que que personas como Arzac, eh, que xente como eh, Ferradrián, eh, fale das bondades dos produtos galegos, pois pues, ten un retorno imaterial pero importante. Aí está tamén unha das claves, non? Porque a Concelleira de Turismo dicía que se promocionaba máis a gastronomía catalá que a gastronomía galega neste foro un gastronómico. Eu, eu creo que non é certo. Eu non sei se si a Sra. Ana Reyes Leis participou no, nos fóruns antes de, de ser a concelleira, eu tive a sorte, de, de, porque é máis un tema que, que, que me gusta, uh -huh. eh, de poder estar en varias edicións, e evidentemente a parte catalana a que se realiza bianualmente en Girona é eh, de moitísima maior envergadura que a que se realizaba en Santiago de Compostela. Pero o que teño que dicir é que o fórum gastronómico en Santiago de Compostela pivotaba fundamentalmente en empresas galegas, en produto galego, E mm, pondo en valor pues, algúns dos mellores chefs da, da nosa Terra e sobre todo do noso produto. ¿no? Outra cousa é que contaras con persoas pues, que teñen, evidentemente po pues, un tirón a nivel internacional, pues, moi grande a falar e a cociñar e a promocionar produto, pero produto eminentemente galego. Non? En calquera caso, se si ese fose o problema, pois pues unha fácil solución, coller os organizadores dices, mire, dentro dos contidos nos queremos pivotar fundamentalmente nesto, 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 porque nos interesa máis. Non? En calquera caso, mire, eu, o que me parece incomprensible é que para o PP de Santiago, o Fórum Gastronómico parece ser que ahora non interesa nada e, en cambio, para o PP de Coruña parece ser que o Fórum Gastronómico interesa e interesa eh, moito. Non? Bueno, eu creo que, desde logo, non é unha boa noticia para a cidade e tampouco creo que é boa como nos enteramos a maioría, non? Creo que incluída a propia concelleira, non? Que é a través dos medios de comunicación e baixo feitos eh consumados, non? A concelleira di que se enterou polos medios de que o foron ía a Coruña. Sabía, bueno, pues... dicía que a decisión estaba tomada dende aí ano e medio, que non se ia a celebrar en Compostela Pero temos dúas versións distintas, a de Reyes Leis, que di que foi unha decisión consensuada con Hostelería Compostela e da Hostelería Compostela, que di que eles non deciden onde se gastan os cartos da Consellería de, de Turismo. Vostede, pois, de que lado se posiciona? Pois pues mire, eh, eu escute as dúas declaracións e, e sinceramente eu creo que a Asociación de Hostelería dun xeito moi elegante, moi elegante, o que veu é a emendar pois, un pouco as afirmacións tan rotundas que por outra parte fixera a concelleira non? que pouco menos que veu a decir que o fórum non se celebraba en Santiago porque a asociación de hostelería pouco menos que vetaba eh, a celebración dese fórum non? eu creo que escoitando os responsables da asociación de hostelería é evidente que iso non é precisamente eh, así non? outra cousa é que mm, se intentara por o sector contra a espada de apadre a hora de dicirlle o fórum ou outro tipo de actuacións. Eu creo que ese non é o dilema. Que se podía facer, como se dixat agora, o foro un gastronómico e, en paralelo, outro tipo de actuacións directamente ca propia asociación de hostelería de promoción aquí de promoción eh, no exterior, que en absoluto eran incompatibles, como non o foron en edicións anteriores. Non? Por o feito, que se realizaron o foro un gastronómico, non se deixaron de facer outro uh -huh. tipo de actuacións co sector. Pero, bueno, como digo, en calquera caso, un pues, ten a sensación de que nos últimos tempos, pues, lamentablemente, Santiago pouco a pouco vai perdendo cousas importantes uh -huh. da cidade, non? e o que é evidente pois pues, que este era un evento importante, era un evento que nos situaba no mundo no gastronómico, e que ten en conta que tiña unha gran repercusión a nivel internacional, sobre todo no que é na prensa eh, especializada no mundo da gastronomía, e que a partir de agora pues, era a cidade da Coruña a que se xa a referencia gastronómica do noso país. Non? o que está claro é que a Coruña ten algo que non ten Compostela, que é un espazo a caído para a celebración deste evento, porque os organizadores do fórum dixeron que Amio non lles valía, todos temos aínda sí. grabado na retina, pois pues, aquelas sí. imaxes desa conferencia de prensa de Ferran Adrià sí. e ao mesmo tempo chovendo dentro do recinto feiral de Amio e que o Palacio de Congresos quedaba pequeno. Temos aí un, un déficit logo en Compostela. Non? Bueno, é evidente que para determinado tipo de eventos ou hai un déficit en Santiago, creo que eso é indiscutible. Outra cousa é que este tipo de eventos o turismo de congresos e demais, pois, eh, nun contexto económico tan difícil como o actual, pois se ve especialmente resentido e tamén a competencia. Non? Ata aí pouco tempo, pois un espazo como o Palacio de Congresos de Santiago, pois pues non había en todo o país. se hai recintos iguais ou mellores tanto en Coruña como en Vigo e sobre todo en outras partes do estado español que fan unha política moi agresiva de captación deste tipo de eventos uh -huh. ou de ou de congresos, non? Con todo, eu creo que estou seguro que se houvese vontade política por parte do Concello de Santiago, un evento como for un gastronómico non se marchaba de Santiago por falta de espazos, non? Porque a falta de espazos tamén se cubre con imaginación. non? E é evidente pois que un único recinto, posiblemente, non o teña Santiago para poder albergar un macroevento, pero que sí que ten diferentes localizacións que ven coordinadas, pues, daría moito xogo. Desde a propia Praza de Abastos, desde o propio Pazo de Congresos, hacia a Cultura, eh, o Auditorio de Galicia, evidente que se que si houvese vontade política, pues, que a ninguén lle caiba menor dúbida que ese sería un atranco, desde logo, menor. Non bueno, sei xa como fora a realidade, que o foro non se vai celebrar en Compostela e agora faltanos por coñecer esas actividades que dicía Reyes Leis que xa se están a preparar un pouco para suplir a falta deste, deste evento. Vostedes confían bueno, pues, en que haxe actividades con tirón de abondo para para servir de sustituto? Bueno, agardemos que sí, no, o que non dixese sintomático isto, no? que non haxe a fórum, que é unha decisión tomada, non hai fórum, pero non sabemos o que vai a haber en vez de foro. Non? Entón, eu creo que iso é moi sintomático da improvisación ca que traballa este, este grupo de goberno. Non? Si tiñas decidido desde hai un ano e medio, como chegou a afirmar a señora Reyes Leis, que non se iba a celebrar o foro gastronómico, pois parece un pouco difícil de explicar como un ano e medio non se tiña concebido exactamente cale alternativa e que se nos puderan plantexar. Oiga, miren, non vai a haber fórum, pero por que vamos facer esta actuación, este programa e este outro tipo de evento? Eso non está enriba da mesa, non? o único que se nos díe é pues, como desidratun que se van a empregar os recursos públicos que se empregaban no, no foro gastronómico noutro no tipo de actividades. Que é o que pasa? Que non se conta toda a verdade, ou conta a verdade a medias na máis. Porque é certo que o Concello de Santiago na edición anterior puxo unha cantidade de 100.000 euros, o que non se conta é que foi a Administración Pública que menos dinheiro puxo que realmente quen aporta unha maior cantidad económica é por unha parte a Diputación Provincial da Coruña e por outra parte a Xunta de Galiza entre diferentes consellerías e organismos eh, propios da, da Xunta. Non? Por lo tanto, todo ese diñeiro que viña da Xunta, que viña da Diputación é que se gastaba en Santiago, e había que contratar azafatas en Santiago, había que contratar empresas de stands en Santiago, había que contratar cociñas en Santiago, etc. etc. Ese diñeiro non vai ficar aquí, vai ir pa Coruña. Non? Por dicía tanto... Reyes Leis que non é así exactamente, dicía Reyes Leis que os cartos que destina a deputación ao Fórum Gastronómico que en realidade que non se perden, porque en Santiago irán destinados a outra cousa, que é unha vale. cantidade de fixa que a deputación reparte os concellos en función dos habitantes É que Santiago non ia quedar sí, esa non, non a quedar, pero non é especificamente do foro gastronómico e uh -huh. pasa o mesmo coa de Xunta de Galiza non, que por unha parte tiña pues, todo o que tiña que ver coa Consellería de Mar, e eh, Medio Ambiente, pero estaba Galicia Calidade, estaba toda unha serie de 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 elementos do Goberno Galego que traballaban e que puñan diñeiro para a celebración diso, E evidente que ese recursos, pois, pues, en vez de aplicarse en Santiago de Compostela, era postos de traballo aquí, que era riqueza aquí, pois, pues, van a ir a Coruña. Non? Pois, pues, é o único que teño que darlle os parabéns á cidade da Coruña, porque creo que gañan un evento que paga a pena loitar por él. Non? E eu simplemente dicir pois, pues, que, desde logo, creo que non há boa noticia para ninguén que isto se pode vestir como se queira, pero, desde logo, para Santiago de Compostela, eu estou firmemente convencido de que non unha boa noticia prescindir dun evento como o Foro. Uh -huh. Bueno, pois pues, o Foro un gastronómico que marcaba a semana pasada, na que tamén se falaba de outros asuntos relacionados co turismo, unha, a supresión de Sebo de Iberia a Madrid de primeira hora da maña, e ao mesmo tempo o alcalde de Santiago Ángel Currás, que estaba bueno, pues en Xapón promocionando Compostela, logo participaba en Ávila nunha reunión da, do Grupo de Ciudades Patrimonio bueno, que balance fai do primeiro e do segundo? Bueno, pois pues do primeiro parecido do fórum, antes decía que, que, que é imposible non ter a sensación de que esta cidade vai perdendo peldaños non e de que vai perdendo cursos importantes en detrimento de outras Bueno, pois pues este outro caso evidente, non? O vo das 6:30 da mañá que operaba Iberia Express desde la Bacolla con Madrid, pois pues un bo absolutamente estratégico para Santiago de Compostela. Hai que pensar que en Santiago eh o feito de ser a sede central dos servicios administrativos da Xunta de Galiza, de ter unha universidade como a Universidade de Santiago, eh de ter pois unha política turística pois con un peso moi importante e demais pois fai que que ese tipo de conexións sexan fundamentais sobre todo para non ter que facer noite o día anterior. Eu cando fui un director xeral na, na Xunta de Galiza pois que tiña que facer prácticamente todos os meses algún tipo de desplazamento a reunións aos ministerios en Madrid, pois era un avión que iba prácticamente sempre cheo e unha parte importante da pasaxe pois eran persoas de negocios, persoas de administración que tiñan que estar ás nove da mañá en Madrid en, en reunións. Non? o eh, alcalde per... di que agora iba prácticamente valeiro. Bueno, ese... eu, eses datos, vamos, permítame que duvide que sesan exactamente eh uh -huh. así, non vou cuestionar se o alcalde di que teñe un un, pues un número de usuarios pois pues, inferior ao que en outros tempos, pois pues, non o poñer en tela de suicio. Desde logo estou seguro que era un unha conexión eh perfectamente rendible e en calquera caso estratégica, eh como digo para nós. Isto que vai obligar a moita xente é a ter que desplazarse o día anterior a Madrid e quen teña que ter unha reunión de negocios ou de traballo ás 9 da maña en Madrid, pois pues, terá que ir o día anterior, facer noite eh ali, y posteriormente desplazarse. eh, a reunión, porque hai que ter en conta que a partir de agora o primeiro avión que sale de Santiago con destino a Madrid pois é as nove da mañá, non? Por tanto, non chegas a T4, pois hasta as dez e pico e desde que te desplazas, pois en metro ou en taxi o centro de Madrid, pois estás ás uh -huh. once da mañá, non? Eso non é un horario que se xa eh, razonable para determinado tipo de, de empresarios ou determinado tipo de, de administracións. Por tanto, eu creo que sin lugar a dúbidas unha mala noticia e sobre todo, se si esa noticia ven acompañada de que dous tres días despois de que deixe operar eh, esa conexión de Iberia Express das seis e media maña en Santiago, casualmente, empeza a operar desde o aeroporto de, de Vigo. Non? Por lo tanto, Volvo un pouco anterior, non, eu teño a sensación pois de que de que vamos perdendo cousas e que desde o goberno municipal lonxe de loitar por elas, lonxe de facer unha presión efectiva e guerrear por por manter o estatus que viña tendo Santiago de Compostela, pois eh até se minimiza, non? Porque tanto no fórum como no Diario Express, pois a posición do goberno municipal é, bah, non é para tanto non é tan importante que uh -huh. se perda ese avión e tal. Bueno, afortunadamente aí tamén forzas vivas na cidade, non? E vemos como a Asociación de Empresarios pois pues, do Polígono do Tambre non ten esa opinión sobre xe bou, que a Cámara de Comercio non ten esa opinión sobre xe bou ou a Asociación de Hosteiros pois pues, non ten esa opinión sobre o foro gastronómico. Non? Uh -huh. Bueno, pois pues, o turismo que está a marcar estes primeiros días do do novo curso político no que vostede Lembraba tamén hai uns días que se cumpre un ano da, da operación Pokémon e que os seus efectos, segundo o BNG, se seguen a notar en Compostela. Algo que o goberno local segue negando, din que están plenamente activos na defensa dos intereses da cidade. Bueno, eu creo que é evidente que non, que non é así, non? Lamentablemente, pois pues, é unha, unha efeméride que a ninguén lle gustaría lembrar, non? Que ahora mesmo, pues, se cumpre un ano daquelas primeiras detencións tamén no ámbito do Concello de Santiago no marco da operación Pokémon operación Pokémon, a que seguiron outras operacións, porque hai que pensar que estamos inmersos na operación manga, que hai o caso Carril, a respecto da policía local, ou o caso das facturas eh, falsas, na que tamén está imputado o señor eh, Juan de la Fuente, non? Por lo tanto, eh, son diversas as causas judiciais que fan que vivamos unha situación absolutamente esperpéntica e delirante no Concello de Santiago. Que iso ten consecuencias? Pois é evidente. Que a sigue tendo? Pois, sinceramente, tamén. Non? Ten consecuencias? Na imaxe do Concello, iso pois eh non ten demasiada discusión, non? Que durante tanto tempo se falará de Santiago exclusivamente asociado a malas prácticas políticas, a corrupción, pois non é cousa boa absolutamente para ninguén, na perda de credibilidade da institución, de caixa moitos veciños que cada vez se sintan máis afastados do que pasa no Pazo de Raxoi, que miren con máis desconfianza cara ao Concello, pero que despois ten unha serie de consecuencias prácticas no día a día do Concello, que a xente pois, que temos un pouco máis de relación co, co que pasa dentro do Pazo de Raxoi, pois é pois é evidente, non? Que se hai moitos departamentos pois, que sufriron un parón moi importante, existe un clima de desconfianza mutua moi importante entre o grupo de goberno e os traballadores públicos e os técnicos do Concello, e iso fai que as cousas non funcionen como deberían funcionar, e espero nos atopamos cousas realmente esperpénticas que só pasan aquí, quero dicir, acaba de nomearse un novo eh, secretario, un novo interventor, eh despois de crear esas dúas prazas, eh temos tres habilitados nacionais, tres eh prazas de de intervención, uh -huh. tres prazas de secretaría e se acaba de cubrir novamente a de interventor. Neste mandato non levamos nin tres anos e tivemos catro persoas eh no posto de de intervención. O sea, é que eso non pasa en ningún concello do país. O sea, en ningún, só pasa en Santiago de Compostela. E iso eu creo que é algo sintomático tamén da da situación eh que estamos atravesando, non? E por lo tanto, bueno, pues pois vemos todos os días cousas pues pois, que non deberían pasar, non? E vemos como moitos contratos se teñen que prolongar porque pois son incapaces de sacar en tempo forma determinado tipo de contratacións, vemos toda unha serie de de malas prácticas que ao final sempre sempre pues pois, as acaban pagando os vecinos e as veciñas que son os que non teñen eh culpa en absoluto disto, non? Por lo tanto, eu creo que todas estas causas xuídiciais teñen un problema desde ese punto de vista, desde o de, de punto de vista de imaxe, pero tamén no, no funcionamento ordinario. Mm. non? Nese sentido, pues, nos seguimos reclamando o que reclamamos desde o primeiro día, eh, a maior celeridade posible e que se levante o secreto de sumario. Eu creo que, eh, desde logo, sería bo para todos, para os implicados, para o Concello e para os veciños, saber exactamente o que se está investigando. Pois pues non nos dá tempo xe a afondar máis neste asunto en próximas visitas seguiremos a falar de seguro da operación Pokémon porque nalgún algún momento será que se levanta o segredo de sumario Pois pues, ¿no? agardemos que se xa máis cedo que tarde Moitas grazas Rubén Moitas sei. grazas a vos Pois ata aquí chegou o preguntoiro doxe un día máis pido yes que sigan informados a través de calquera dos medios do grupo Correo Gallego Nos volvemos mañá con máis novas a partir das 8 e cuarto da tarde Grazas por estar en aí